En primeiro lugar, pois agradecer unha vez máis ao Concello de Barco de Valdeorras a traer aquí un campeonato de Galicia, neste caso o campeonato de Galicia absoluto de sub-23 de lanzamentos longos. Quero excusar pois, o presidente Iván San Martín que non pode estar hoxe aquí por motivos profesionais, pero a Federación Galega de Atletismo sí que está aquí sempre, representada por todos os seus delegados, está aquí Manuel, por suposto do Club Hadas. Vamos a vivir aquí pois, un campeonato importante, nesta época invernal, onde estamos tamén moi centrados na pista curta, na pista cuberta, pero desde logo non podemos deixar de lado os nosos lanzadores e lanzadoras de Galicia. Tivemos un circuito galego de lanzamentos longos durante este inverno e agora pues, chega a cita máis importante, non? En canto á participación, pues, vai a estar moi nutrida, a verdade. Para destacar, pois vamos a ter a Miguel Ángel Granado do Celta Atletismo, que está intentando sumar un novo título, pero nesta ocasión vai ser no concurso de disco. Tenemos tamén a Evelyn Fernández do Atletismo Narón, que tamén postúrase como clara favorita, gracias aos seus 38,72 que a sitúan momentáneamente ao fronte do ranking mundial. Tamén teremos o medallista nacional, a Eric Méndez do Atletismo Portugalete, que parte como favorito no concurso de martelo. Teremos tamén o carismático atleta local Carlos Revuelta da gimnástica, como un dos seus máximos oponentes. Na categoría femenina sub-20, a campeona de España, a Ixa Corbacho, tamén ten a condición de favorita nunha proba que lidera pois, cun rexistro de 57,50. E no concurso de xabalina, que por esa relación con Luis Nogueira pois, tamén estará moi seguido, moi observado, pois teremos a actuación da colombiana con ficha por Galicia do Ourense Atletismo Gisette Magali Jiménez, que parte co mellor rexistro das participantes nunha proba na que a mellor das galegas será Antía Otero da cidade de Lugones, que vende proclamarse recentemente campeoa galega de sub-18. E pola nosa parte, tamén pola parte da Federación Galega de Atletismo, pois sumarnos pois, esa homenaxe a Luis Nogueira, moi merecida, dende logo, pois un atleta tamén moi carismático, moi querido por todo o atletismo galego, e que, bueno, estamos pois, moi orgullosos de que o Concello do Barco, o Club Hadas e o atletismo galego pois, se poden rendir homenaxe neste campeonato de Galicia. Por lo que